A Asociación Cultural Barbantia celebrou o 15º aniversario da entrega de premios Sereos da Cultura cunha gala na Casa da Cultura de Outes. O primeiro en recoller o galardón foi o músico ribeirense Enrique Paisal, quen recibiu a distinción na categoría de Traxectoria Cultural no Barbanza. O músico de Palmeira, cuxo nome leva o Conservatorio Municipal de Ribeira, conta cunha dilatada carreira musical. Entre algúns fitos importantes destaca a fundación do mítico grupo Los Tamara e diversas corais, entre elas a de Ribeira. Moitísimas grazas á Asociación Barbantia por crear este espacio que nos rodea, este espacio por poñer en valor todo o talento que nos rodea nesta terra do Barbanza, por ser o noso altavoz e poñer os recursos necesarios para dar a coñecer o traballo de tantos artistas. Pero, sobre todo, quero agradecer todo o cariño e respeto que sempre demostrastedes a meu pai, Enrique Paisal. Un orgullo para nós por facer camiño no profesional e, sobre todo, no persoal. Papi, te lo mereces. No que respecta a mellor iniciativa cultural na comarca, o xurado distinguiu a Real e Ilustre Confraría da Dorna, non só pola súa labor de difusión desta emblemática festa, senón tamén polo seu compromiso coa cultura mariñeira e as tradicións populares. Detrás da nosa festa e do noso patrimonio, que son as dornas, hai moitas cousas, como o mantemento da cultura mariñeira, e conservando a identidade do noso pobo durante moitas xeracións. Falar da festa da Dorna é falar da idiosincrasia de Ribeira, da nosa variante lingüística propia e da participación de todas as peñeiras e de todos os peñeiros. Finalmente, o sereo da cultura galega recaeu sobre o escritor noiés Manuel Camaño polo seu traballo de difusión da cultura e lingua galegas transcendendo o ámbito comarcal, tanto á fronte da Agrupación Cultural O Facho, que presidiu durante máis dunha década, como membro do padroado do Museo do Pobo Galego. Moi agradecido por haberme escollido a min para recibir este galardón. Eso debollo aos socios de Barbantia, compañeiros, porque eu tamén son socio, e é un galardón que engardarei no lugar máis agarimoso do meu fogar. Tras a entrega de premios, tivo lugar a presentación do Anuario de Estudos do Barbanza, que acada xa a súa 17ª edición.